Inevitablemente a crise do coronavirus vai a marcar un antes e un despois no noso estilo de vida. Coa nova normalidade chega o momento de mudar os nosos hábitos e o noso entorno. Tras pasar un longo confinamento, o primeiro que moitos deciden mudar é o seu domicilio, afastándose de pisos pequenos no centro da cidade e buscando amplas casas no rural. General en el rural y en las proximidades de Pontevedra. Lo que más demanda tenemos ahora mismo es de casas con terreno y áticos con terrazas si nos centramos un poquito en el centro de la ciudad. Lo que pasa que recomendamos a todos los clientes que no tenemos ni casas para todos ni áticos con terraza, pero sí que es cierto que casi todas las solicitudes de información son en ese sentido. Tras o confinamento disparouse o interese por rehabilitar vivendas no rural, un incremento na demanda que coincide coa baixada nos prezos dalgúns inmobles, porque aínda que algúns se resisten, o certo é que entre os meses de abril e xuño rexistrouse en España unha caída do 6% no prezo da vivenda. Ahora mismo está el mercado un poquito raro. Sí que algunas propiedades en concreto han bajado un poquito el precio, pero de momento la gente se mantiene en los precios de antes del COVID. Pisos con terrazas e casas con xardíns e piscinas. Ese é o perfil das vivendas máis demandadas nesta nova normalidade. A meirande parte dos pontevedreses decidiron cambiar as súas prioridades á hora de elixir un lugar onde vivir tras a crise do coronavirus e moitos decidiron trasladarse ás súas segundas residencias. Justamente donde vivimos nosotros se llenaron todas las casas. Se llenaron, sí. Sí, porque tenían la segunda vivienda, porque unos en Pontevedra, otros en Vigo, y somos de la zona de Arcade, y se llenó la aldea de gente. Prefiero vivir no rural en ese problema, con este problema. Por qué? Porque por aquí hai moito contagio. Estamos vendo todos os días ese problema. Contagio non sei onde, contagio non sei onde, e todo así en la capital, en los centros. Yo creo que es por el miedo del COVID-19, que la gente tira pa'l rural todo. E a xente de estar tan preta e tan en habitáculos tan reducidos, pois al menos onde haya un pouco de un exterior de verde, terraza e tal, no, o sea, o aislamento non é tan grande no rural. Vivir en el rural yo supongo que es mucho más cómodo que vivir en la ciudad, ¿no? Hay menos gente y más seguridad para la salud, supongo. Si tienes niños sobre todo, yo no tengo niños, ya son mayores mis hijos y tal, ¿no? Pero la gente que tiene niños pequeños, que tú fíjate en el confinamiento que no pudieron salir y de casas que no tienen balcón ni nada, yo creo que sufrieron mucho. As nosas vidas xa non volverán a ser o que eran antes desta pandemia e as nosas prioridades tampouco, porque con esta nova normalidade a cidadanía deixa de ver as súas vivendas como simples pisos ou casas para convertelas en fogares.